Este acto cívico que ten por loable objetivo abolición na Galiza xa que logo en Pontevedra do espectáculo de tortura e morte dun animal vos taurus a mans doutro animal homo sapiens sapiens moito sapiens para pouco homo sanguento costume que se remonta ao século XII é dicir, contemporáneos métodos de castigo enxeñados a medida do home como o polro, o apachoca cabezas ou a doncela de ferro. Este horrendo modo de proceder cos touros definíase até aí pouco como fiesta bárbara, sinónimo de extremadamente cruel, atroz e salvaxe. O gano emprégase a denominación eufemística de fiesta nacional. Non hai unanimidade neste noso mundo globalizado verbo de erradicación dos tradicionais e modernos métodos de tortura practicados polos humanos sobre os humanos e tampouco hai respecto da prohibición dos tormentos aplicados polos humanos sobre os animais, especialmente o metódico sistema argallado pro touro, bendicido polo consuetudinario e fachendosamente exhibido como marca de identidade da cultura española. O suplicio de persoas e animais convértese adoito en espectáculo público para goce da masa aferboada. Pan e circo. Ni morte ni cultura. O máis arrepiante é testemunhar como acurralados os necrofílicos nas súas contradicións reméxense con espaventos poñendo mesmo en cuestión que os animais poidan ter dereitos. Se en nome da liberdade hoxe cuestionamos a vixencia dos dereitos dos animais, en nome desa mesma liberdade mañá cuestionaremos a vixencia dos dereitos humanos. A tortura non é arte nin cultura, pola abolición das touradas. As touradas están baseadas na tortura, a dor e o ensañamento co touro.
transmiten valores negativos como uso injustificado da violencia o desprezo cara aos dereitos dos animais o goce coa tortura e o maltrato animal. As tradicións deben funcionar como soporte do que nos define e construe, mas tamén do que esperamos no futuro. Aquelas que están sustentadas na violencia e no aniquilamento non fan máis que perpetuar comportamentos que deben ser rexeitados da sociedade. Ademais, para os galegos e para as galegas, as touradas non teñen nada que ver coa nosa historia nin coa nosa cultura, chea de tradicións populares que esmorecen e que sí son dignas de recuperación. As touradas pagámolas todos e todas, 564 millóns de euros de axudas públicas no 2010. As tempadas taurinas, as escolas e as gandarías son financiadas con diñeiro público que tamén pagamos as galegas e os galegos, que somos os que menos interese temos nas touradas en todo o Estado. Segundo diversas enquisas, o 90% dos galegos consideramos que a tortura dos animais como diversión debe ser suprimida, e a inmensa maioría da poboación nunca asistiu nin asistirá a unha corrida de touros. E por todo isto, demandamos, primeiro, o cese inmediato das axudas encubertas ás touradas por parte de todas as institucións públicas, nomeadamente a Deputación de Pontevedra, principal soporte público na nosa cidade. E o Parlamento de Galiza modifique a Lei 1/1993 de protección de animais domésticos ou salvaxes en catividade, que exclúe no seu artigo 5º as touradas, co fin de prohibir estas actividades. Terceiro, o cese do uso de espazos públicos para a promoción das touradas, así como a súa supresión nos programas de festas editados polo noso Concello. Cuarto, a declaración de Pontevedra como cidade antitouradas e amiga dos animais. Os concellos de Cangas, Vedra, Dodro, Pobra do Brollón e Teo xa teñen aprobado esta declaración. A reconversión da Praza de Touros nun coliseu para a celebración de espectáculos culturais incruentos e concertos. Concluo. E vou no facer reproducindo tres pasaxes do libro Ética da Razón Cordial, da autora Adela Cortina, cuxos plantexamentos deberanse facer extensivos á convivencia dos seres vivos como lexítimos poboadores do planeta. Primeira pasaxe. Quen carece de compaixón non pode captar o sufrimento dos outros. Quen non ten capacidade de indignación carece do órgano necesario para percibir as injustizas. Segunda pasaxe. Ata onde podemos chegar cando a presión social imperante non aboa o máis elemental respeto, senón que premia os torturadores, os asasinos, os desalmados, os que desprezan a dor e o sufrimento dos outros? Ata onde podemos chegar cando a presión social recompensa os que non teñen corazón? Desconfíen do pobo que non ten capacidade de indignación. Desconfíen dos políticos que non amosan compaixón. Moitas grazas polo seu tempo e pola súa empatía. A tortura non é arte nin cultura.